Eu chamo-me Silvia, nacín no Ayuntamiento de Touro, estudiei hostelería e agora dedícome á ganadería. Traballei na hostelería hasta que, por problemas personales, tuve no que deixar. Tiñamos a explotación e decidínme, por calidade de vida e horarios, quedarme na explotación, xa que aquí teño máis libertade de horarios. Outra calidade de vida que a hostelería non me daba. Estou aquí na parroquia de Veseño, no Ayuntamiento de Touro, porque aquí foi onde nacín, aquí foi onde me criei, esta é a casa materna. No meu tempo libre gústame moito facer senderismo, ler, unhas cerveciñas cos amigos, nun sitio bonito, a playa, montaña, mar. Nós temos unha explotación de leite de tamaño mediano. Teño dividida ahora en dúas naves, unha da produción de leite e outra de recría e secas. E o noso día a día empeza co ordeño e termina co ordeño, despois a recría, os pequeniños, darlle de comer, pasar limpieza. Desde que eu me incorporei fixemos a nave nova, con algunha mellora. Estamos facendo pequenas melloras pouco a pouco, así que me gustaría poñela máis robotizada, co tempo poñer robós. Outra calidade de vida, outro ambiente, ao final ser jefa de un mismo, ser dueña do teu tempo, do teu día a día. Non dependes de nadie que estea, hai que facer isto, isto faise así, non se fai así. Os horarios valos adaptando dentro das túas posibilidades que os animales che deixan. Sendo muller, cada vez penso que nos é máis fácil, pero é verdad que son momentos difíciles. Cando eu empecei, no 2018, quizás máis complicado. Ser jefa e, sobre todo, algún proveedor, algún comercial que, en vez de decir, pois falo contigo, preguntar, é o jefe onde está? E contestar, non, eu son a jefa. Depende, hai de todo, pero é verdad que a mentalidade está cambiando e cada día témolo máis fácil. Para min é espectacular estar no rural, estar fora, sacando os días de auga, é maravilloso estar en contacto ca naturaleza, cos animales, ca xente. Temos unha libertad que unha ciudad non che dá. Temos distinta maneira de vivir, aparte de que me gusta estar aquí. Gústame o contacto co verde. De cara ao futuro, gustaríame ampliar a nave e, se algún día podo, gustaríame facer unha pequena pastelería, sendo principalmente o leite o principal produto. Eu estudiei hostelería, despois de estudiar cociña estudiei pastelería, e sempre me gustou moito, si que fago cousiñas así para amigos e conocidos, e gústame moito o mundo da repostería e si que me gustaría montar un negocio pequeniño para min, con un pequeno obrador. Gústame ser gandeira porque estou en contacto ca naturaleza, estou en contacto cos animais que me encantan e, sobre todo, traballar para min.